A nosa xeración acredita por esas verbas maravillosas da Marga Tojo. Ruximos, bruamos, berramos, que non somos naufraxio. Este é un poema da advertencia a eses fondos tristes da alma, non? Hábito sen hábito, o cónclave dos teus beixos, canastros azues, fabiolas, febreiro. Píngame a lentura do anise da comparsa que che debo, ocupando a escarnio e maldicir os complexos que me encollen nun acordeón que só sinche o verso e logo nada. Fame e palla, unirse en boca, boca a boca, éstrame o ventre. Saco lixo, tenso arco, mastiga as migallas.
Elixe ti o pretexto, pero firme, corazón. Obrigados. Alexandre Cabanelas, o saxo fon. Ahora cebes e rebeldes.